Gracias, presidenta. No, por favor, o resto no, solo a presidenta. Qué detalle, que arrancas eso. Oh, aplauso. Estaba ahí, en un salón lateral, con todos esos retratos, todo homes, presidenta. Un placer que nos convidarades a abrir este acto, esta presentación do Plan Estratégico Turístico da Deputación de Pontevedra para o vindeiro ano, para 2018. Ainda que eu estaba en Irlanda, Luís, por Bueu, a través de internet puxémonos en contacto para ir mirando como entrarlle a este plan estratégico desde a posición do humor. E ainda que me pareceu que o plan é moi completo, e xa vos lo explicará despois a propia presidenta ou as persoas que o encarjaron, eu atopeille algúns, non sei se dicir defectos, algúnas eivas, algúnas carencias que creo que debería comentar por si ainda é posible de incluílas no plan estratégico. Atopei cosas moi interesantes ao redor da gastronomía, esa gastronomía xa de vanguarda que temos na provincia, pero creo que se bota a faltar no plan estratégico unha rota dos mellores furanchos da provincia. Creo que sería moi interesante por recuperar tamén esa gastronomía básica e esa hostelería áspera, non? Está moi ben cando vas a Casa Solla ou os membros do Grupo 9 que che expliquen de onde ven a botella de viño que vas beber, pero eu boto de menos ese furancho onde chegas ali, ves un tipo sudado dicindo, perdonar, hoy estamos a tope, perdonar, de primeiro tenemos caldo ou sopa, sopa non queda, de segundo viste o merluza, merluza non queda. Eu creo que eso se bota de menos e non estaría de máis incluílo no plan provincial unha guía cos mellores furanchos da provincia. Tampouco sería desbotable crear unha guía, que esta sí podía estar patrocinada, penso eu, por Heineken, e creo que aconsellada pola Garda Civil das mellores tapas da provincia. Os sitios onde dan a mellor orella, os mellores callos, esas cousas que eles coñecen perfectamente cando pola mañán van ali. Podes ir dibuixando xa, Luís, estamos en eso. Pois estamos un problema. Unha menos, porque a verdade que quedaría moi ben que Luís pudese dibuixar mentre eu vou falando. Ben, intentaremoslo en todo caso nos próximos minutos. Non? A mí quedoume tamén un asunto que me parece moi importante e que creo que poderíamos incluir no plan da Deputación, que serían os 50 ou 100 mellores bancos da provincia coas mellores vistas do mundo. Sabedes que agora está moi de moda poñer un banco nun sitio máis ou menos afortunado e de repente eso por internet se fai viral e a xente acode en masa a ver eses bancos. Poñer 50 ou 100 e crear unha ruta dos mellores bancos coas mellores vistas do mundo da provincia creo que sería unha aportación moi interesante. Tampouco estaría de máis, penso eu, crear as mellores rutas do colesterol ao longo da provincia. Para ese turismo da terceira idade que nos ven e van como locas ás 8 da mañán para coidar o colesterol e para pasear os cans. Ollo co turismo can friendly e gut friendly. Non desbotemos esta posibilidade. As mellores praias para cans, que xa imos tendo unhas cantas na provincia, penso que deberían figurar tamén neste plan da Deputación. Xa podes, Luís? Non? Ainda non? Que pena, porque tiñamos ensaiado. En fin, son cousas que pasan. Non estaría máis tamén, de máis, penso eu, aproveitando este asunto dos diferentes camiños de Santiago, algúns tan curiosos como o que pasa pola Illa da Arousa, incluso cando non había ponte xa debía haber turismo do camiño de Santiago por ali, non estaría de máis incluir o turismo de parapente e facer unha ruta que partise de Lalín, por exemplo, ou da Golada, e que permitise en parapente aterrar na Praza do Obradoiro da Catedral de Santiago. Se se pode facer o camiño en kayak, non vexo porque non en parapente. Unha posibilidade, crear unha startup, unha app, que para cando veñan os turistas entendan por que os galegos respostamos con preguntas. Cando cheguen e nos digan, mañana que día hará, e digámoslle, que día querías, e cando nos digan, no, quería ir a la playa, igual te abre, como te cierra. Aquí lo mismo te abre, como te cierra.
Si ves que te abre, tira para la playa. Si ves que te cierra, pues pasea por Pontevedra, que é unha verdadeira maravilla. Non, esa startup facilitaría eses encontros que nos temos a veces cando imos por aí. A min pasoume exactamente fai moitos anos indo a actuar a Piloño, en Vila de Cruces, un domingo. Eu cheguei, perdíme, cheguei a Vila de Cruces, domingo pola tarde, non moita xente, a verdade, e máis ninguén. E finalmente, para preguntar, vexo sair dun bar a tres vellos en dous grupos. Dirixime ao grupo individual e dixenlle, vou ben por aquí para Piloño. Aí o jefe rascou a cabeza e díxome, pero ti de onde ves? E eu dixen, non, un momentinho, jefe. Preguntei eu primeiro. Vou ben por aquí para Piloño e díxome, pero por quen preguntas? Dei unha terceira oportunidade e díxenlle, vou ben por aquí para Piloño e díxome, pero tanta prisa levas? E aí fun para o grupo de dous que inmediatamente estaban frotándose as mans. E cando cheguei onde a eles, o individuo volveu e díxome, ve aquí, hombre, para onde vas? Para Piloño. E dixen, sí, pois daquela lévame, que non hai taxis, non? Entón, aí, os que veñan de fora entenderán que nos preguntamos para ter información, para estar no mundo. E unha última aportación e unha última posibilidade para este plan estratégico, que eu creo que sería, non sei exactamente como, pero conseguir que as informacións meteorolóxicas que se dan tres días antes de cada ponte, tres días antes das vacacións de Semana Santa e tres días antes das vacacións do verán distingan o clima de Galicia entre norte e sur. Que isto é un asunto que non se fai e esta xente que decide a última hora non entende que o clima do sur é mellor e probablemente ao final decidan abrirse para aquí. En última instancia, todo eso espero que poida ser patrocinado pola Diputación e senón, sabedes, e é viral un vídeo meu que anda por aí, que di que se non é cuestión de falar con Amancio Ortega. E sabedes que baixo a miña opinión, e así yo espetei aos cataláns cando fun actuar ali, os galegos chegaremos á independencia antes que a eles, porque nós temos quen apague. Nós temos a Amancio Ortega, que se un día pola mañán se levante e di, a ver, canto se debe aí? Solucionanos este problema. A débeda que temos contraída os galegos e as galegas é de uns 20.000 millóns de euros e sabedes que a fortuna de Don Amancio é de 70.000 e subindo. Así que todo é convencelo. Teño dúas posibilidades para facer isto. A primeira é que o chame Galloso en directo. Creo que isto non fallaría. Imaginade luar, xente por ali bailando e Galloso directamente dicindo boa noite, Don Amancio, non haberá por aí 20.000 millóns para salvar a sanidade? Con 1.000 millóns máis compramos o norte de Portugal. Con 500 millóns máis reintegramos o Bierzo ao noso país. E nos zafamos. O resto que se busque a vida, non? A opción B sería colocarlle a Cidade da Cultura a Don Amancio. 4 edificios moi céntricos, como a ele justan, que están ali perfectamente ubicados e que non sirven para gran cousa, e que a ele poden servirlle un para Bershka, outro para Stradivarius, outro para Zara, e outro para Zara Home, que como sabedes é a única tenda que entras a comprarlle unha garabata para o teu pai e sales cun edredón, non? Si isto poidéramos facelo, creo que poderíamos ter futuro. Eu plantexei o outro día, estaba ali o presidente da Xunta e espero que lle diga, porque ao fin e ao cabo que máis nos dá poñerlle o 25 de xullo San Amancio. Acabar coa dicotomía Galicia-Galiza e chamarlle a este país Galizara. Mentres paguen, a nos danos igual. Eso sí, habrá que poñer unha valla en Zamora porque van querer vir. Xa veremos se no seu día queremos ou non queremos completalo AVE. En fin, hubiera gustado moitísimo que Luís tivese debuxado todo isto, pero non foi posible. Agardo que o plan da Deputación sexa todo un éxito, que o turismo veña e o recibamos con o noso agarimo e a nosa categoría habitual. Gracias por escoitarme e moi bons días.